A ver, se eres diseñador gráfico ou che gusta a fotografía, seguramente teñes unha carpeta no móvil chamada Rótulos Vintage, na que vas recopilando todos esos rótulos de comercios antiguos que son entre bonitos e feos. E de feito, eu son un deses. De feito, empecé a serie de reels tipos de barrio precisamente para poñer en valor e analizar estos rótulos que me chamaban a atención. E que hai algunos rótulos antiguos que nos fascinan. Non sei se é o vintage, non sei se é o diseño, pero definitivamente hai algo. E eu non creo que sexa casualidade que como diseñadores nos fixemos nestas obras de arte que están penduradas nas rúas porque teñen algo que, por un lado, fala de deseño, pero por outro lado tamén fala de identidade, de tradición e de moitas outras cousas máis que imos falar neste vídeo. Non quero caer nesa cousa de todo de antes era mellor, pero sí que é verdade que os rótulos de antes eran polo menos distintos. Agora sales á rúa e todos parecen que están cortados polo mismo patrón, xa sabes ao que me refiro. Adoitan ser este tipo de rótulos con fondo branco, unha tipografía sans serif, un logo moi minimal. Isto tamén está pasando no comercio local, na cafetería do teu barrio, na tenda ecolóxica, na hamburguesería moderna, en fin. É como se todos descargaran a mesma plantilla de Canva. Non xei da Canva, pero entendes o punto. Ainda que agora que todos estamos máis susceptibles ao deseño feito con inteligencia artificial, as marcas están virando hacia un deseño que polo menos parezca feito un pouco máis a man ou humano. En calquer caso, este estilo minimalista segue estando moi presente nas nosas rúas e este outro estilo handmade estáse volvendo moi mainstream, polo tanto estamos nas mesmas. E é aquí onde eu identifico que hai unha paradoxa. Nunca tivemos tantas ferramentas como diseñadores. Nunca fomos tantos diseñadores como agora e nunca a imaxe foi tan importante para que os diseñadores tivéramos traballo. E aínda así, todo é cada vez máis homoxéneo. Que está pasando? O acceso ao deseño estáse democratizando cada vez máis, tanto sexa por ferramentas gratuitas como por cursos gratuitos, e aínda que sona un pouco meme, todos temos un primo que sabe usar Photoshop. Pero a pesar disto, canto máis e mellor sabemos diseñar, en teoría, todo se parece máis. O caso é que para estes comercios que teñen os rótulos que tanto valoramos agora, o deseño non era algo principal, algo que tivera que estar pulido e á perfección. Estaba moito máis cerca de decisións personais e moitas veces arbitrarias. Algo que dixo Francesco María Furno no podcast de Sin Retículas, que deberíades ir a checar por razóns obvias, é que a relación entre diseñadores e clientes cambiou moitísimo. Antes o xefe do comercio da empresa falaba directamente ca persona que lle iba a facer o rótulo. Hoxe en día é o departamento de comunicación da empresa o que fala ca axencia e esta é que fala con todos os medios e produce estas pezas. É unha relación moito máis mediada. E isto non quere decir que os departamentos de comunicación ou as axencias sexan malos, pero sí que é verdade que moitas das decisións que podía tomar o xefe do negocio podían ser moito máis interesantes ou ter moita máis personalidade dos riscos que están dispostos a asumir certos departamentos ou certas axencias. E este medo a asumir riscos tamén se traduce na comunicación do comercio local. Hoxe en día o deseño gráfico non é tanto unha ferramenta para tomar decisións, senón para aplicar solucións. E que significa para nós esta optimización? Tomar decisións eficientes, evitar erros e reducir o risco. E en principio non debería haber ningún problema por optimizar o noso traballo. O problema é que cando todo se optimiza, as decisións máis personales, máis raras e máis específicas acaban desaparecendo. E precisamente moitas veces son estas decisións as que lle acaban dando carácter ou personalidade ao noso deseño. E que o que pode parecer un risco enorme para un departamento de comunicación ou para unha axencia, en realidade moitas veces suele ser un risco mínimo ou directamente inexistente. Non vai quebrar unha cafetería porque teña unha tipografía rara e non vai quebrar unha ferretería porque teña un rótulo con moitos colores. O que sí que pode facer que un negocio desaparezca, en realidade é algo moito máis importante, é a capacidade para diferenciarse. En este punto, no mundo do deseño gráfico, é onde eu identifico dúas tensións moi claras. Unha das tensións sería o deseño conservador e o deseño experimental, e a outra tensión sería, por un lado, o deseño máis técnico que busca resolver problemas, e por outro lado o deseño máis historicista basado nunha tradición. O interesante é que se cruzamos estas dúas tensións aparecennos 4 formas de deseñar, por decirlo de algún modo. Estaría o deseñador conservador histórico, que é aquel que colla a tradición e continúa para mantela viva. Estaría o deseñador experimental histórico, que é aquel que colla a tradición e a renova. Estaría o deseñador experimental técnico, que é aquel que busca novas solucións a partir da propia técnica do deseño gráfico. E finalmente estaría o deseñador conservador técnico, que é realmente onde cae a maior parte do deseño comercial actual. E non é culpa túa como deseñador concreto, é máis ben unha forma de traballar. É un deseño que busca ser correcto, claro, neutral, seguro. O problema é que a neutralidade tamén comunica, e o que comunica é unha falta de personalidade. É que pensemos por un segundo. Se eu che solto no medio do día nunha rúa que ten estos rótulos, que teñen os mesmos materiales, tipografías parecidas, un estilo semellante, eu creo que sabes identificar onde estás, verdad? Pertencen a unha zona moi concreta de Santiago e esta asociación non é casual. Agora pensa na típica cafetería moderna de especialidade. Podería estar en Santiago, en Madrid, en Berlín, en Lisboa
ou en Brooklyn, porque os códigos visuais que utilizan son exactamente os mesmos e valen para calquer lugar. E non é que este diseño sexa precisamente malo, de feito, formalmente funciona moi ben. O problema é cando se optimiza tanto a comunicación gráfica que todo acaba parecendo feito pola mesma persona para a mesma persona. Eu creo que agora mesmo, inda que hai xente facendo cosas chulísimas nos seus negocios, moi personales, con moito carácter, en xeral o deseño gráfico máis comercial está caendo no parámetro de conservador técnico. Que quere decir? Que funciona, que se lee ben, que se entende... Perfecto, pero non di demasiado. A forma é casi perfecta, pero non pode haber unha forma perfecta sen que haya un fondo que o sosteña. E cando falo de fondo, falo de personalidade, falo de carácter, falo de todas estas decisións que fan que levantes a cabeza, mires un rótulo antigo, saques o móvil e lle saques unha foto porque é a cousa máis chula que viches no día. E que o deseño gráfico nunca foi só deseño, ten un peso moi grande na cultura e neste caso en concreto na forma en que lemos as cidades. Hai cidades que antes, polo menos, poderías recoñecer tan solo mirando letreiros, como no exemplo de Santiago. Ademais, cada comercio tiña a súa personalidade, as súas características. De feito, as farmacias tiñan un estilo moi concreto e agora teñen o mesmo estilo que unha cafetería moderna ou unha hamburguesería. Hoxe en día todas as cidades léense igual. E non é solo porque estén todas as multinacionais presentes nos mesmos sitios, senón porque incluso os comercios locais están sendo absorbidos por esta comunicación visual neutra. As mercerías, as fruterías, as cafeterías, todas acaban usando esta sans serif o fondo blanco, que é un minimalismo que técnicamente funciona, pero non representa a diversidade de personalidades, de opiniones, de tradicións que existen nunha mesma cidade. E isto ten un custo, porque perdemos identidade comercial, pero tamén perdemos identidade local. Volvendo ao exemplo de Santiago de Compostela, se algunha vez pasaches pola Rúa do Franco, seguramente recoñeceches eses paneis negros con letras blancas, onde cada un ten unha tipografía distinta e unha forma distinta. Iso só existe ali, e esa capacidade de recoñecer un sitio polos seus códigos visuais está desaparecendo. O tema é que a optimización non é mala de por sí, de feito axúdanos a ser mellores diseñadores e a ter un fluxo de traballo moito máis eficiente. O problema é cando mata o carácter e a personalidade. Porque non é que só se trate de eliminar o feo, trátase de eliminar a diferencia, e se acabamos eliminando todas as diferencias, que nos queda? Creo que a solución non pasa por diseñar mal, precisamente, trátase de tomar máis decisións, de permitir que entren decisións que aporten carácter e personalidade ao noso traballo, de usar a técnica para explorar e non só para asegurar, e sobre todo de volver conectar co contexto, cas persoas, cos lugares, co carácter da marca, porque hai que ter un lugar no mundo, hai que posicionarse se non quere ser irrelevante. E isto consíguese precisamente asumindo riscos. Este vídeo comezou falando dos rótulos vintage, pero estamos falando de algo máis grande, verdad? E non só estamos perdendo os rótulos físicos que forman parte do noso patrimonio visual e que xente está conservando en libros tan interesantes como este. Pues aquí algún dos que vos falaba. É que o que estamos perdendo en realidade son os referentes dunha época onde tomar decisións e asumir riscos tiña un efecto directo na personalidade das nosas rúas, das nosas cidades, dos nosos povos. Son un recordatorio de que non podemos perder as decisións humanas e que cando o deseño gráfico optimízase demasiado volvese un deseño moi técnico e moi conservador e iso elimina todo o rastro de carácter. E aí precisamente onde a inteligencia artificial nos pode superar en facer deseños técnicamente perfectos e moi conservadores. Non hai creatividade, non vai haber nada novo, non vai tomar un risco. O problema é que un deseño perfecto non sempre é un deseño humano, precisamente porque os humanos non somos perfectos. Así que probablemente o máis importante agora non sexa deseñar mellor, senón decidir mellor. E sobre todo, decidir sen medo. Se che gustou este vídeo, suscríbete, dalle a campanita, comenta e vémonos no seguinte.